Benvidas a todas e a todos, bos días. Grazas por asistir a esta reunión, que é a segunda reunión do Comité de Sabias, nun día tan especial como... Ui, ese hai un ruido. Como é a celebración do Día Internacional das Nenas e Mulleres na Ciencia. Por eso agradezo en especial a todas as sabias que asisten hoxe, que é un día moi cargado de actividades en todas as universidades e centros de investigación, e por eso o fago con énfasis, non? Vamos, este Comité de Sabias, sobre todo, reúnese para facer un balance das actividades que se fixeron na Cátedra Feminismos 4.0 de Ubigo durante o 2021 e tamén das futuras propostas para este ano que comeza, no 2022. Temos con nos ao reitor da Universidade de Vigo, Manuel Reigosa, e tamén a presidenta da Diputación de Pontevedra, Carmela Silva. Voulles dar a palabra ao reitor en primeiro lugar e despois falará a presidenta. Reitor, cando queiras. Moitísimas grazas. Eu vou ser moi breve porque o único que me toca aquí é darvos as grazas ás que estades facendo posible todo isto. En primeiro lugar, a presidenta da Diputación, polo apoio importante que estamos recibindo, fundamental, diría eu, a través da Cátedra de Feminismos 4.0, que nos permite desenvolver unha serie de actividades que van cara a esa igualdade tan desexada, pero tan lonxe todavía de nós. E agradecer tamén a todo o Comité de Sabias, incluindo tamén este propio Comité Águeda, que eu estou enormemente agradecido pola vosa participación. Vos sodes desas que tedes que falar hoxe, tedes que falar sempre, nos toca nos escoitar, porque vos sodes a luz, ¿no?, que alumeira, que alumea o noso camiño. A nos toca nos fundamentalmente escoitarvos, aprender de vos e logo levar á práctica aquilo que sexa posible para que nas nosas institucións e na sociedade en xeral teñamos esa igualdade. Así que moitas grazas polo voso traballo, non de agora, non polo traballo de agora que tamén, senón polo traballo de todo o longo de toda a vosa vida profesional, porque alumeades o noso camiño. Así que moitas grazas. Presidenta, cando queras. Bueno, eu tamén vou a intentar ser moi breve porque o que estou desexando é escoitar o balance que vai a facer Águeda, a quen non teño palabras para calificar, orgullosa que estou de que haxa mulleres como a ela, que cando chegan a postos de decisión da man dun rector feminista faga tanta actividad, non, a prol da igualdade das mulleres. De verdad que gracias, me queda pequeno e os calificativos para falar maravillosamente de Águeda pois non hai dicionario, no que atope o que realmente admiro o traballo que está a desenvolver. En segundo lugar, tamén quería agradecer moitísimo ás mulleres do Comité de Sabias que quixeran estar neste comité onde se reflexiona, onde se analiza e onde se propón para intentar cambiar a realidade. Eu non vou a dar os datos da realidade das mulleres na ciencia, das mulleres na investigación. Simplemente recordar que onte mesmo nos medios aparecía que case o 50% das persoas que forman os equipos científicos da Universidade de Vigo son mulleres, pero que, sen embargo, pois non son as xefas de eses equipos, non? E, polo tanto, este dato, non, amosa que, aínda que estamos na investigación en igualdade, traballando moitísimo, aportando moito, pois seguimos tendo ese teito de aceiro que nos impide ser as que poidamos dirixir, que é fundamental que eso aconteza, que a metade de todo este composto por mulleres. E, ademais, a mí me parece que celebrar este Día Internacional da Muller e da Nena na Ciencia con esta reunión de Comité de Sabias, a verdade é que é unha iniciativa moi intelixente, que agradezo moito
porque tenemos que visibilizar. Tenemos que visibilizar a sabias e chamalas polo seu nome. As mulleres habitualmente non queremos que se nos califique como sabias, como grandes contenedoras de coñecemento, de investigación e de acción, pero temos que chamarnos polo noso nome. A xente ten que saber que hai mulleres tan potentes como Lorena Fernández Álvarez, Soledad Torres Guijarro, Marta Macho Stadler, Ana Jesús López Díaz, Coral Riotero, Luz Castro, Puri Mayobre Rodríguez e tantas outras. Nomeo a estas porque son as que van a participar desta reunión, e tantas outras que son mulleres excelentes. O sea, a palabra que as califica na súa actividade é excelencia, non? E, por lo tanto, creo que foi unha moi boa decisión e facer e celebrar este Día Internacional da Muller. Gracias á Universidade de Vigo, que nos permite, dende o coñecemento, ter propostas tan potentes como esta creación de Comité de Sabias e outras moitas iniciativas que temos presentado nos últimos días e que, por certo, temos sido capaces de que ocuparan páxinas de medios de comunicación, de periódicos, que é moi importante, porque con eso conquerimos que a xente teña coñecemento do moito que están aportando as mulleres. E, por lo tanto, gracias, reitor, gracias, Águeda, gracias a todas as vosas equipas por este traballo que vos convirte nunha universidade referenciada na igualdade. Eu creo que non hai título mellor. E ese título o tedes. Dende logo, a presidenta da Deputación o ten claro e vos o quere recoñecer. Así que gracias a todas, moi pendente de todo o que vai a acontecer nesta reunión do Comité de Sabias. Eu creo, para rematar, que todo o de que aquí salga, todas as propostas, todas as reflexións, todas as inquedanzas, todas as denuncias, as temos que facer chegar a que tenga capacidade de legislar, porque hai tamén moita norma que cambiar para que as mulleres poidamos ocupar os espacios que nos corresponda e ter a de visibilidade que corresponde con todo o que estamos aportando á sociedade. Así que, feliz Día Internacional da Muller e da Nena na Ciencia. Avanzamos, imos avanzar moito máis, porque queremos avanzar moito máis. E cando a razón está do lado do que se quere facer, non hai que non poida parar, inda que eso sí, dá moito traballo, e hai moito que loitar, pero estamos decididas a facelo e contamos con a Universidade de Vigo, ademais, para conquerilo. Así que nada, seguimos no camiño de camiñar cara a igualdade. Moitas grazas a todas, a ti, reitor, que xa sabes que non sei, creo que vou a facer un título de home feminista que vou a entregar cada ano un premio e vas a levar o primeiro, que os hai. Bueno, moitísimas grazas por as túas palabras, presidenta, grazas tamén, reitor, por as túas palabras. E, bueno, esta segunda reunión temos unha novidade que traemos a esta reunión, que seguimos aumentando a nosa familia de sabias, ¿no? Neste caso, facémolo cunha incorporación moi especial, que é a de Lorena Fernández Álvarez. Como sabedes, que xa no chat estaba Ana Jesús tamén dándolle a benvida, ¿no? Lorena é enxeñeira informática, é directora de comunicación digital na Universidade de Deusto, tamén forma parte do grupo experto da Comisión Europea Gender Innovation, que está revolucionando, bueno, con esta nova norma dos programas Horizonte Europa, eu creo que toda a investigación a nivel europeo, para analizar Gender Innovation, para analizar o impacto e non incorporar a perspectiva de género na inteligencia artificial. Ademais, recentemente foi unha das participantes do workshop Hackeando o Patriarcado desta cátedra, celebrado pasado mes de novembro. Grazas, Lorena, por sumarte á familia da cátedra.
Un dos puntos da orde do día que deste encontro é facer unha especie de balance xeral moi resumido sobre todas as actividades que fixemos na Cátedra de Feminismos durante o ano 2021. Non? No ano 2021 foi moi intenso en actividades, por exemplo, entregamos os premios Girl Get COVID como na segunda edición dos mesmos, e convocamos tamén xa a terceira edición que vimos de conceder hai apenas uns días. Tamén lanzamos un boletín trimestral no que se difunden cuatro números, e tamén constituímos o Comité de Sabias neste 2021 que hoxe se reúne. Fomos testemunhas do nacemento tamén do Observatorio de Machismo Digital Stop Machitroles, do que a finais de xaneiro achegamos os seus primeiros resultados, o primeiro informe. Tamén volvemos a apoiar a financiación de investigación relacionadas co feminismo no contexto das novas tecnoloxías disruptivas e da contorna digital, e gustaríame a continuación citar os 9 traballos presentados e aprobados que se desenvolveron durante o longo do 2021. O primeiro traballo titúlase Nesgos de Xénero, Inteligencia Artificial e Algoritmos. O segundo, Mulleres Pontevedresas na Rede 2, Análise do Discurso do Odio e Outras Violencias contra as Mulleres Xornalistas e Políticas. O terceiro título, Mulleres nas Titulacións STEM, Calidade da Inserción Laboral dos Titulados e Tituladas. Outro título, Muller, Nomes de Muller na Poesía Tardomedieval de Castela. Outro dos proxectos que se desenvolveron foi Identificación de Comentarios Sexistas nas Redes Sociais mediante Técnicas de Inteligencia Artificial. Outro dos títulos tamén moi interesante, Frida, Axente Conversacional Feminista Orientado ao Diagnóstico da Deterioración Cognitiva Leve. Outro das investigacións que se desenvolveron foi o estudo dos espazos virtuais nos museos e centros de artes galegos dende a perspectiva de xénero. Outro dos traballos foi Conta Choas Matemáticas, un estudo de xénero. E por último, o último traballo de investigación que se desenvolveu foi Alumnas e alumnos de segundo curso de Bacharelato Científico Tecnolóxico de Galicia diante das enxeñerías e das tecnoloxías. Unha imaxe estereotipada. Todos estes proxectos de investigación están resumidos na web da cátedra e todo o mundo pode acudir a eles para poder consultalos e velos máis polo miúdo. Tamén neste 2021 celebramos a terceira edición do workshop Sociedade Digital e Xénero, Hackeando o Patriarcado, que se centrou na inteligencia artificial feminista, no que estuvo, por exemplo, expertas como Lorena Fernández. Ademais de todas estas accións, continuamos visibilizando as mulleres referentes nos campos STEM e recomendando lecturas feministas para lograr un mundo máis igualitario. Bueno, aquí fixemos un balance moi rápido de todas as actividades que se fixeron ao longo deste ano 2021, e agora creo que é importante escoitar as sabias, avaliando estas actividades e tamén facendo propostas de cara ao 2022.